Na bisbarra da Ulloa, Alivós Galicia adícase ao cultivo de castañas e outros produtos silvestres da zona e faino cumprindo coas normativas da agricultura ecolóxica. Non podes usar todo tipo de adubos, tes que usar adubos certificados en ecolóxico, despois usar abono que facemos nós, facemos un compost con residuo de castaña, non utilizamos ningún tipo de desinfectante ou cicatrizante que non sexa considerado por agricultura ecolóxica, incluso para desinfectar as ferramentas usamos, por exemplo, sulfato de cobre. Un exemplo de boas prácticas ambientais que figura nas guías para a compra verde que se presentaron este xoves no Pazo de San Marcos ao abeiro do programa Lugo 2. A recomendación fundamental é non consumir ou consumir o menos posible e utilizar, xerar os menores residuos posibles. Os manuais pretenden asesorar ás empresas e ás administracións públicas á hora de mercar produtos e na contratación de servizos que sexan respetuosos co medio ambiente. Co motivo de facer a residencia, estamos a estudiar o aforro enerxético colocando unha caldeira de biomasa, non? Que eu creo que é outro dos pasos importantes que vai dar o noso concello. Pois estamos intentando ter produtos ecolóxicos e produtos que se poden reciclar, e sobre todo en fariñas ecolóxicas, claro. Nas páxinas das guías, consellos básicos para minimizar o impacto ambiental. E como pautas fundamentais na administración, como se gasta moitísimo papel, pois unha das recomendacións básicas é imprimir o menos posible e o que teñamos que imprimir a doble cara, en modo borrador, reutilizando papel que xa este impreso por unha cara, e despois, en canto a luces e calefacción, utilizalas de forma razoable. A compra verde convértese así nun aliado imprescindible para preservar a riqueza paisaxística e o medio ambiente.